1, 2, 3! ¿Qué pasa, freaks? Aquí estamos de resaca festivaleira preparados para outro capitulazo do Ministerio. E como non vai ser un capitulazo se imos a falar dunha das sagas de acción máis molonas da década dos 80. Así que colledo vos o chaleco antibalas e contade ata 3 porque hoxe falaremos de... Arma Letal! Arma Letal é un filme de 1987 escrito por Shane Black e dirixido polo recentemente falecido Richard Donner. Ao bo de Donner debemos de traballos como o Superman con Christopher Reeve ou a sempre entrañable Os Goonies. Neste caso debutaría como director de acción facturando unha obra que resultaría un tremendo éxito. Este foi motivo de abondo para que a Warner Bros. Financiase 3 secuelas posteriores, aínda que, por diferenzas creativas, Shane Black quedaría a un lado, legándonos, iso sí, un par de boas pezas como protagonistas da saga. You shouldn't tempt me, man. Put it in your mouth. Bullet might go through your ear and not kill you. Yeah, under the chin. Yeah, under the chin. Protagonistas que son a quinta esencia da Buddy Cop Movie. Para quen non estea familiarizado con este concepto, as Buddy Cop Movies son, basicamente, pelis de polis nas que unha parella de axentes traballa conxuntamente para lograr un determinado fin. Ou dito de outro xeito, dous fulanos que botan o día ensinando a placa e repartindo hostias a cachón para aprender elementos de moito cuidado. Este subxénero cinematográfico xurdiu, según os máis entendidos, con O Can Doente de Akira Kurosawa. O noso querido Kurosawa que parece que o inventou todo. Posteriormente definiuse o seu estilo grazas a filmes como 48 Hours de Waterhill, pero non sería ata a chegada de Arma Letal cando as Buddy Cop Movies acadarían unha popularidade sen parangón. I suppose we have to register you as a lethal weapon. E está claro que gran parte do éxito desta peli é o seu acertadísimo elenco. Por un lado temos a Mel Gibson que encarna a Martin Riggs, un xoven axente que está como unha regadeira, cun temperamento tremendamente impulsivo e ideas suicidas. E que, ao igual que en Mad Max, este personaxe de Mel Gibson quedaría viúvo tráxicamente, como para non tolear, pobriño. E por outra banda está o coitado que ten que aguantalo, Roger Murdoch, un home de familia e poliveterano que aspira a unha xubilación tranquila. Este papel recaería en Danny Glover de xeito inesperado, xa que o bo de Richard Donner non pensara nun actor negro para interpretar este personaxe. ¿Qué tal Danny Glover para Murto? Y mi reacción fue, pero si él es negro. But you're black. E logo, quen foi o responsable desta escolla? Pois ben, a responsable foi Marion Doherty, unha muller cunha trayectoria fascinante, un peso pesado da industria cinematográfica, cuxa labor quixéramos reivindicar dentro do Ministerio. Marion foi unha revolucionaria que cambiou para sempre a figura da dirección de casting, xa que, previamente, nos primeiros anos de Hollywood, os actores eran algo así como uns funcionarios dentro do cadro de persoal das diversas produtoras. Cada vez que rodaban un filme, os directores de reparto repartían os personaxes entre o elenco que o estudo tiña en nómina. A intención era que os intérpretes casasen físicamente cos estereotipos do cine da época. E se sabían actuar, pois moito mellor. Marion cambiou este paradigma por completo. Tratando de buscar unha alternativa aos clixés do momento, comezou a peneirar os teatros de Nova York en busca de actores de gran talento e, ante todo, moito carisma e personalidade. Dotada dunha intuición envexable, catapultou a carreira de intérpretes como Jon Voight, Robert Redford, Al Pacino, Dustin Hoffman, Glenn Close e moitos máis. E foi esa intuición a responsable de unir a Mel Gibson e Danny Glover formando unha das mellores parellas da historia do cinema cunha química brutal. Que, por certo, este ben querido dúo volvería a xuntarse no filme de Richard Donner, Maverick, protagonizado por Mel Gibson. Neste caso, Danny Glover irrompe nun breve cameo para roubar un plano memorable. Arma Letal tamén conta cun secundario Delusion. Tal é o caso de Leo Getz, alivio cómico magistralmente interpretado por Joe Pesci dende o segundo filme. Este personaxe fonte de moitas gargalladas acada, no entanto, unha profundidade dramática moi interesante no emotivo monólogo que recita ao final da saga. Tamén resulta particularmente axeitada a incorporación de René Russo no papel de Lorna na terceira entrega. Un papel feminino de acción bastante molón, a verdade. E non olvidemos que
toda esta selección de actores é cousa da boa de Marion Doherty. Se queredes saber algo máis dela, recomendamos vos o documental Casting By, que explora a vida profesional desta muller e que reivindica un rol tan importante, tan devastado como é o de director de reparto. Deixamos vos unha ligazón na descripción do vídeo. Botade un ollo porque a verdade é que é ouro puro. Pero por suposto que Arma Letal é moito máis que un bo elenco. Podemos sinalar outros aspectos que ao noso xuízo fan que esta saga sexa unha tetraloxía maravillosa. Por exemplo, algo que está moi cuidado, especialmente na segunda entrega, é o ben xustificadas que están todas as solucións que os protagonistas atopan para sair de canto apuro en que se meten. O filme amósanos diversos elementos dunha forma case anecdótica sen chamar demasiado a atención do espectador, para despois tirar deles en situacións nas que se volven cruciais. Tamén é moi salientable o ritmo narrativo dos filmes, o ben que flúen as accións e, por riba de todo, o ben que flúen os diálogos. Que pasada de diálogos, que ben combinados están o dramatismo e a comedia. Esas conversas totalmente fora de contexto, como por exemplo cando están en medio de un tiroteo e os teus colegas se poñen a falar dos pormenores das súas vidas. Que se tes a muller preñada, pois mira que ti vas a ser avó. E o ben que funciona Martin Riggs como rompecollóns de primeira división, que? You really like my wife's cooking? No. Sabedes que? Como son moi amiga de facer listaxes, vou vos facer unha de cousas que molan de Arma Letal. Molan os ollos revirados que pon o revirado de Mel Gibson, marca da casa do actor. A banda sonora repleta de licks de saxo, sobre todo nos momentos máis dramáticos. Todo un clima sexual. As homenaxes a The Three Stooges e a Bugs Bunny. Roger Murtaugh dicindo vou vello demais para esta merda. I'm really too old for this shit. We're not too old for this shit. Yeah. Ou Roger Murtaugh facendo de galiña diante dun psicópata cun lanzachamas. As quedellas ochenteras que leva Mel Gibson nas 3 primeiras entregas, que me dá algo de noxo, pero ao mesmo tempo me puto flipa. Martin Riggs esposándose a un suicida para escarallarlle o momento. E por suposto a nosa escena favorita da saga, a da bomba no retrete de Murdoch, que foi incluso referenciada nun capítulo dos Simpsons, como non. Y antes de Arma Letal 2 jamás me imaginé que podía haber una bomba en el retrete. E dentro desta lista podemos incluir tamén un montón de clixés típicos destas pelis de acción que a día de hoxe poden resultar un pouquiño repetitivos, pero que no seu momento conformaban unha serie de elementos que facían que o filme funcionara como un tiro. Clixés como, por exemplo, dous compañeiros aparentemente moi distintos que están condenados a entenderse. O xefe alporizado por reventar en media cidade. Que, por certo, este home chamase Steve Coogan, que en galego soa un pouco mal, pero é así, Steve Coogan, que é curmán de Richard Donner e apareceu en moitos dos seus filmes. Máis clixés, o dilema de cortar o cable azul ou o vermello para desactivar unha bomba. O malo malísimo que por matar mesmo mata os seus propios esbirros. O pique entre a policía e os de asuntos internos. She's infernal affairs, Roger. E por suposto, disparos ensordecedores, persecucións espectaculares, hostias espectaculares e explosións espectaculares. E así ata unha manchea de momentazos e detalles que enriquecen estes filmes e os converten nun referente do cinema máis palomitero. Se non vistes Arma Letal, xa estades a tardar en botarlle un ollo á saga. E se xa o coñecedes, o mellor que podedes facer é revisionala cuns flocos de millo ben quentiños e moita nostalgia. Bueno, freaks, esperamos que gozasedes deste programa dedicado a unha saga que supuxo un dos máximos expoñentes na época dourada do cinema de acción e cuxa fórmula marcou moitísimos títulos posteriores. Por certo, corre o rumor que o bo de Mel Gibson vai facer unha quinta parte da saga, pero por agora non hai nada seguro. Tamén fixeron unha serie no 2016, pero a verdade é que non a vimos, entón non podemos opinar. Lembramosvos que se vos gustan os nosos contidos ou credes que vou demasiado sobria, sempre podedes convidar ao equipo do Ministerio a un licor coffee. Tedes toda a info na descripción do vídeo. Xa sabedes, se vos gusta, dadelle o like, compartide todas esas caralladas e unidevos ás nosas filas, freaks.